Bueno, os medios de comunicación tedes que publicar. Se non hai que inventar, pero algo hai, algo hai. Sen querer confirmar nada, tampouco desmente. E máis, reafirma o ruxe que dende hai varios días se escoita pola vila. O que queda claro é o malestar que Manuel Velo ten co Partido Socialista, a quen deu o seu apoio na investidura para poder chegar á alcaldía. Segundo el, as cousas non se están facendo ben, e o exemplo que dá é a incapacidade do goberno municipal de sacar adiante un orzamento, o documento clave para el para o desenvolvemento dun concello. Con 5 concejales non se pode gobernar un concello, somos 17. Hai que configurar unha maioría absoluta. Desde o primeiro día lle vin dicindo que moi ben, agora se liches alcalde, te elegimos 9, pois hai que fazer un pacto cos 9. Para qué? Para desarrollar Boiro. Os presupuestos están sin aprobar. Sin presupuestos non se pode traballar, a non ser que se faga ilegalmente. En ese aspecto, Manuel Velo teno claro. Quere que se oficialice un pacto para poder acadar a maioría suficiente para poder gobernar con garantías. Debíamos de ter algo que dicir, pactar co goberno que elegimos, co concejal, co alcalde. Cuidado que non elegimos o goberno. O goberno formou o alcalde. Nunha vez que el alcalde nombra os seus delegados, quedáronse con todo. 5 concejales. Nunca pasou eso. Eso non é así, 5 concejales, que gobernamos xuntos, eso xa o tratamos e tal. Vos tratades, eu demais tamén temos dereito ao trato, e a poñer condicións. Agora estou aquí porque quero que haxa un pacto en Boiro, que se conforme unha maioría. Ou a fai o alcalde ou a fai a oposición, unha de dúas. En canto á súa posible marcha, propiciando a chegada do Partido Popular á alcaldía... Mira, eso non está nas miñas mans. Ni eu o facilitarei por activa. Agora eu non podo impedir, a acta é do concejal. Se a Jun me sustituye, eu podei darlle un consello, pero el é dueño da acta, non sou uns partidos. No pouco tempo que estivemos con el, o móvil non parou de soar. A axenda do ex-rexedor parece estar completa estes días. O outono traería aires fríos ao concello, e ao mellor é necesario un cambio de chaqueta. Hai algún da dereita que fai un café co